Ribeira impulsa un ciclo de concertos para festexar Santa Icía. A Coral Polifónica actuará o venres na igrexa de Santa Uxía e a Coral do Mercantil fará o propio o sábado. O vindeiro 22 de novembro celébrase Santa Icía, a patroa da música e dos profesionais que practican esta arte. A Concellería de Cultura de Ribeira e as Corais Polifónicas de Ribeira e do Mercantil organizan un ciclo de concertos que se desenvolverán na igrexa parroquial de Santa Uxía para enxalzar esta data. Eu non teño máis que palabras de agradecemento para ambas corales por encher de cultura e de música este fin de semana. E tamén me gustaría ter unha mención especial á UPA, nomeadamente ao seu cura don Alfonso Mera, que nos vai a deixar a igrexa para levar a cabo estes sendos concertos. Sempre que pedamos a porta da UPA somos ben recibidos e xa na últimamente o día do Samaín, do día de Todos os Santos, pois tuvemos a oportunidade de ter ali unha interpretación do grupo de teatro na igrexa, polo cal lle damos as gracias. A música protagonizará o calendario cultural desta fin de semana en Ribeira. A primeira en actuar será a Coral Polifónica Municipal e estreará este ciclo o venres 21 ás 8 da tarde. Faremos un concerto exclusivamente de música sacra, xa que é unha festividade religiosa, será de música sacra na súa totalidade. Titulárase o concerto Cántica Sacra 2, porque o ano pasado fixemos o Cántica Sacra 1, que estará contido tamén neste concerto, e aparte pezas novas que incluímos este ano. O concerto terá dúas partes. A primeira parte estará dedicada toda de cantos á Virxe, e comenzaremos cas antífonas marianas do oficio anual. Son 4 antífonas, todas elas en canto gregoriano, con un Ave María tamén, para dar paso xa a unha peza do Renacimento, un Stabat Mater de Gabriel Nanino, e un homenaxe a don José Pérez Rajuán. Cando finalice a parte dedicada á Virxe, a variedade tomará o protagonismo do concerto. Comezaremos co Renacimento tamén, cun Panis Angelicus do oficio do Corpus Christi, de autor anónimo, pero claramente identificado na escola romana renacentista. Logo faremos unha peza moi querida por min e pola Coral Polifónica tamén, que é un miserere tradicional da música da Semana Santa da Pobra do Caramiñal. Foi transcrito en torno a 1910 polo gran músico compostelán Ricardo Fernández Carreira. Logo xa pasaremos ao barroco. Faremos algunha cousa, por exemplo, o himno O Cor Amoris Víctima. E rematarán co himno Christus Vincit. E como colofón, un himno a Santa Icía, de Francesc Civil e Castelví, un autor catalán de principios do século XX. E nada máis, creo que o programa é un salto importante cualitativo na actividade da coral, cun alto valor cultural, e que, servirá para incentivar a que a actividade da coral siga indo hacia arriba. Mentres que a Coral Polifónica do Círculo Mercantil de Ribeira actuará tamén na igrexa de Santa Uxía o sábado 22 ás 8:30 da tarde. Vamos a intentar facer o mellor posible as cousas, porque agora a coral somos pouquiños, todos maiores. Vamos a intentar conquistarvos co pouco que nos facemos e podemos. Vamos a interpretar Peixe Fresco, de Travieso Quelle, unha canción cántabra de los hermanos Agüero, Viento del Norte, El Peregrino de Jarrof, El Mar y Dios, que es una popular marinera de García Montoto, Yo quiero ser marinero, la versión coral de Alfredo Oliveira, e ao final vamos a cantar a Salve Rociera. Antes habemos de cantar unhas cousiñas durante a misa. A entrada aos dos concertos é de balde ata completar o aforo da igrexa de Santa Uxía.